Unha treintena de establecementos participarán na noite aberta que se celebra este sábado en Boiro. Abrirán en horario especial e ofrecerán descontos aos seus clientes que poderán tamén disfrutar das sesións DJ, agasallos e degustacións organizadas polos distintos locais. Volvemos a organizar a noite aberta, vale, donde os locales, como dicía anteriormente, participan facendo descontos e actividades durante todo o día. E ademais se suma a hostelería. Temos máis de 30 participantes este ano. Estarán identificados cas bandeiroras rosas que poñemos nesta ocasión sempre. Durante toda a xornada haberá tamén animación de rúa coas actuacións itinerantes dos Pequenos do Barbanza e Circo Pista 4. Dentro do Concello tamén poñemos o noso grande de area e o que vamos a facer é unha xornada onde habrá animación itinerante nas rúas máis comerciais da nosa vila, así como os hinchables na Plaza de Galicia, e isto, bueno, se financia a través da subvención de modernización do centro comercial aberto de Boiro cos fondos Next Generation que tuvemos do Goberno central. Concretamente, a animación da rúa vai ser os Pequenos do Barbanza, que serán de 11:30 a 2 da tarde, que estarán, como ben dicía antes, de forma itinerante polas rúas máis comerciais, e tamén o Circo Pista 4, que vai estar desde as 8 da tarde hasta as 9:30 da noite. A AVE volverá a sacar á rúa nesta ocasión a súa ruleta da sorte, na que os tickets de compra darán dereito ás tiradas coas que optar a numerosos agasallos e vales desconto. Vamos a quitar a nosa ruleta á rúa, estará situada en Santos Mieites, en horario de 6:30 da tarde a 9:30, donde poderades conseguir cos tickets de compra dese día pois numerosos regalos como bolsas de algodón, sujetadores de móviles, bolsas de recicladas, xoguetes para nenos. Como aliciente a maiores vamos a poñer 150 euros en xogo. Vamos a dar 3 premios de 50 euros en bonos AVE para gastar os outros días vindeiros, pero que se van a conseguir ese día. Ademais, os tickets rexistrados en ave.gal nesta xornada para o catálogo de agasallos da AVE puntuarán dobre.